estar aquí neste acto do Ateneo Atlántico, agradecer sempre a Biblioteca da Escola de Mao que nos ceda este fermoso lugar. Desde o Ateneo Atlántico pensamos que dado que este é un ano electoral en Galicia, pois podía ser un bo punto para reflexionar sobre algúns problemas que temos na comunidade, e entón por eso pensamos facer un ciclo cada mes, aproveitando seguramente a terceira semana. Intentamos que sea unha fecha así daqui ao verán polo menos, que teñamos un acto sobre a situación de Galicia, e hoxe temos o privilexio, contamos aquí con Isidro Dubert, que fixo o libro que temos aí editado por Xerares, A Morte de Galicia. Entón facemos así unha combinación entre repensar e presentar o libro, presentar o traballo. Isidro venos desde Coruña, e agradecer tamén que tuvera esa disposición para chegarse aquí ao sur, e Antía tamén. Antía é doutora en Socioloxía, e tamén os dous veñen desde Coruña para estar esta tarde con nós. Entón queremos agradecer aquí a súa presencia. E de Manolo, como é da casa, pois xa non o presento porque ainda estuvo aí atrás presentando aquí o seu libro de vida. Entón, decirvos que o martes do mes seguinte tamén teremos unha mesa sobre a Galicia do interior, sobre a Galicia rural, un pouco tamén desde unha perspectiva económica. Virá o profesor da Universidade, Delmiro López, acompañado de outro profesor, a falarnos da Galicia rural. E tamén aquí pasado mañá temos tamén outro acto, que é a presentación do último poemario do poeta Manuel Forcadela. Entón, nada, deixo-vos con Manolo, que nos vai a presentar un pouco máis polo miúdo a mesa, e grazas de novo por estar todos aquí. Bueno, moi boa tarde. Como xa adiantou Anxo, este acto, este coloquio, forma parte dun ciclo para repensar Galicia. Creo que o fai coa intención de procurar análises anovadoras para o noso devir colectivo. Creo que non se trata nestes momentos tanto de facer prospectivas, perspectiva, que non é este un ciclo de perspectiva, senón sobre todo de coñecer e establecer análisis que permitan a mudanza, que permitan o cambio dun país que vive nunha situación precaria. Non me corresponde a min, en este caso, definila, pois, tanto no económico, no cultural, no lingüístico, probablemente tamén no identitario. Para abrir este ciclo, para abrir este tipo de análise, crimos que Isidro Dubert, o catedrático de Historia Moderna da Universidade de Compostela, era unha figura moi acaída, porque coñecíamos as súas análises e os seus traballos que van nesta orientación. Hai o libro A Morte de Galicia non se entendería sen outro obra colectiva como a presente, titulado Historia das historias de Galicia, un libro que Xerais publicou na mesma colección no ano 2016, que era un libro alrededor da historiografía do país, que cuestionaba moitos, probablemente, das ideas comuns que ata agora manexábamos. Este que hoxe dá, digamos, pé a este debate, A Morte de Galicia, é tamén un volumen colectivo como anterior, é un volumen tamén concebido polo profesor Dubert, que actúa como un auténtico editor, ese editor que intervén, que incita, digamos,
o grupo de autores e autoras para conformar unha proposta de reflexión. E é un libro que hoxe nos dá pé a estarmos aquí compartindo con Isidro Duere e Antía Pérez, que dende a historia crítica pon en solfas, se queredes con palabras deste tipo, o que son as políticas natalistas e analiza a quinta vaga migratoria que ao longo da historia de Galicia se produciu, a actual vaga migratoria que despois da crise do 2008 pois leva a máis de 360.000 mozos e mozas, un de cada dous de estudos con estudos superiores a traballar fora do país. Este, digamos, que é o marco do que imos falar este serán. Duerte, director da revista Obradoiro de Historia Moderna, ten un currículum moi extenso que non vou aquí a debullar, pero sí que na actualidade está traballando en temas relativos á historia da familia e a demografía histórica de Galicia nos séculos XVIII e XIX. Acompaña a Duberto unha das coautoras do volumen, Antía Pérez Caramés, que é doutora en Socioloxía pola Universidade da Coruña e tamén profesora da Facultade de Socioloxía da UDC. Antía presentou hai casi unha década a súa tese de doutoramento sobre análise do envellecemento demográfico en Galicia, unha perspectiva de xénero sobre o cuidado dos maiores dependentes, creo que é así. Estas cousas, se un se equivoca, pois queda a verdade despois moi mal. No citado libro, en A morte de Galicia, Antía inclúe un traballo, Apocalipse demográfica na Galicia actual, que hai tras o medo do avellentamento, que parte dunha imaxe que a mí me pareceu moi suxestiva, unha imaxe que se construe a partir dun dato demográfico, que Galicia contaba en 1950 con 2.701.803 habitantes, unha cifra case idéntica casi 7 décadas despois. Hai moi pouco, pois, os xornais falaban de que acabábamos de baixar dos 2.700.000, non sei se no censo do 18, non? No padrón do 18, non? E esta imaxe levaría que despois de 70 anos, pois demográficamente Galicia quedou conxelada no tempo, canto menos, digamos, a nivel do número de habitantes, non? Aínda que a distribución da poboación do 50 e que actualmente contamos pois é moi distinta. Eu creo que desto moitas outras cousas falarán Antía e Isidro para falarnos de demografía, é dicir, aínda que eu me atrevería a decir que creo que o que van a falar e do que fala moi especialmente A morte de Galicia é de emigración, é dicir, que probablemente baixo non desvelo nada que eles non vayan a facer, baixo, digamos, o modelo tanto do avellentamento demográfico como coa idea da apocalipse demográfica, que probablemente foi un espazo de consenso pois ao longo da última década, prácticamente de consenso de todas as forzas políticas. Pois hai probablemente a ideoloxía das políticas natalistas, que poden ser tamén profundamente conservadoras, e desta cuestión e sobre ese no
van tecendo os diversos traballos, e eu creo que tanto Isidro como Antía nos poden iluminar este serán. Antía tamén proporcionou outro dato, porque a verdad que é un libro todo el moi suxestivo, que non me pasou desapercibido desa imaxen aparentemente congelada despois de 7 décadas. En 1950 a idade media da poboación galega era de 31 anos. Hoxe, en 2017, de 47, idade media. Non sei que o valor desta cifra, pero sí que chama a atención, porque naquela esperanza de vida era cativa, estaba nos 61 anos, e agora supera con moito os 80, se non me equivoco, nas mulleres, e case chega a esa idade o dos homes. Bueno, pois, a partir desos datos, pois, indudablemente, dende unha perspectiva crítica se poden establecer análises moi interesantes, e probablemente para repensar a Galicia futura temos que ter en conta pois moitos das reflexións e dos datos que dende a historia crítica tanto o profesor Duber como a profesora Pérez Caramés nos propoñen. Eu, a verdad, que creo que podemos entrar despois a analizar algunhas cuestións máis concretas, pero creo que é interesante que eles fagan a súa presentación e despois entremos nunha rolda, porque insisto que é unha obra, e en xeral todo a proposta deles moi suxestiva, moi interesante, que vos recomendo moi intensamente. Gracias, Manolo. Coitaseme, sí. Bueno, vamos a ver, o libro, hai unha gracia Manolo as verbas, agradezo tamén a editorial Xerais que tivera atendido o proxecto editorial que se presentou, porque Manolo di é un libro de demografía, pero en realidad é un libro de demografía, pero non é un libro de demografía, non? É dicir, é un paradoxo. Se dan conta o que excluixen aquí, pois son toda unha serie de ilustracións que están contidas no libro, que algunhas delas teñen, digamos, a simple vista, mesmo poden nos chamar a atención porque son gráficos e parece que vaise falar de demografía, de números e demais, pero tanto Antía como a min e os outros participantes no libro, digamos que facemos un uso da demografía en clave fundamentalmente social. O que nos interesa é empregar, digamos, os aspectos máis técnicos das nosas disciplinas para facer lecturas sociais que nos permitan comprender o presente a partir fundamentalmente, eu como historiador do que ten acontecido no pasado, e Antía fundamentalmente dos distintos cambios que se están producindo distintas modificacións e innovacións que están aparecendo no presente máis inmediato. Entón, este é un pouco o sentido destas imaxes que temos aquí, simplemente tratar de demostrar que, ainda que nosotros traballamos partindo desas especificacións técnicas da demografía e demais, non vamos a falar estritamente de demografía en clave de especialista, porque non ten sentido. Por iso digo que te agradezo moito a Xerais, que en este caso Manolo Bragado estaba naqueles intres traballando con os outros neste proxecto, e ele foi bastante receptivo mesmo. Entonces, ele ten, digamos, responsabilidade na aparición deste libro, como tamén o teñen os demais autores que participan no mesmo e que nun determinado momento aceptaron a invitación, o meu convite, para participar nel, e, polo tanto, para perfilar os seus traballos nunha determinada dirección, porque un libro destas características require, digamos, traballar en equipa e, ademais, que camiñemos todos nun determinado sentido. Deste xeito, teño que dicir que eles sempre me deron todas as posibilidades e todas as facilidades para traballar así, mesmo para ser o clásico, que non é moi habitual, parece ser que no panorama editorial galego, para ser o típico editor malo, é dicir, para coller traballos e devolvelos, é dicir, non gusta, é moi pesado, isto non se entende e hai que refacelo. E en ese sentido, xa digo, tuve todas esas facilidades. Eu, o que sí, digamos, vou a centrar a miña exposición sobre tres grandes aspectos. Contarei así de maneira rápida como e por qué nosotros vemos que este libro
era necesario, non? Para a sociedade galega, ou o ofrecemos pensando que pode ser neste senso de utilidade, e explicaremos despois a propósito do porqué, non? Cales son as razóns que digamos, explican o seu desenvolvemento, e logo, así basicamente, os fundamentos do mismo, eu centrándome naqueles aspectos que teñen que ver, sobre todo, coa emigración. Ainda que Manolo é certo que di que é un libro que fala de emigración, e a emigración xoga un papel moi importante, tamén xoga un papel determinante o avellentamento. É dicir, o feito de que as persoas, afortunadamente, viven cada vez máis tempo e viven con máis calidade de vida, o cual, dende un punto de vista social, dende un punto de vista histórico, pois é unha conquista. É dicir, se nosotros queremos diminuir, ou como se propón moitas veces, diminuir o número de persoas maiores nas sociedades avanzadas, non pasa todo pola natalidade, tal e como se nos ten dito. E aí está o truco. A orixe do libro nace fundamentalmente a finais dos anos 90, comezos do ano 2000. Eu son dunha zona de moitísima emigración, que é a zona a Ría de Muros, a zona da Costa da Morte, e a partir desas datas eu teño unha serie de amigos que viven na emigración, que retornaron para abrir negocios aquí en Galicia, para posicionarse, desenvolver e crear as súas vidas familiares aquí, e a partir de finais da década dos 90, comenzo do ano 2000, cada vez que os atopaba, eles dicían que estaban incómodos, que a economía iba mal, que se arrepentían de ter retornado, que isto non era o que se lles prometera, que non había continuidade nos ciclos económicos, e a partir de aí moitos deles comezan a marchar. É unha percepción puramente subjetiva, xente que eu estimo, xente que coñezo desde fai anos, que están fora, que volven e que de repente manifestan unha preocupación e marchan. O que máis me chama a atención é que cando lle pregunto se teñen manifestado esa preocupación as instancias oficiais, as autoridades, as municipais e demais, din que prácticamente que non. É dicir, que sí manifestan esa inquedanza, pero que non hai demasiada preocupación neste sentido ao redor deste tema. A partir do ano 2003, 2004, 2005, a zona onde eu vivo cada vez está máis baleira, vanse pechando cada vez máis negocios, cada vez que eu vou a zona, digamos, está máis despoboada, efectivamente cada vez hai menos, cada vez hai máis persoas en idade madura, cada vez hai máis vellos, e coincide iso coa aparición na prensa de toda unha serie de novas. Cando digo a prensa, eu vou focalizar na Voz de Galicia, basicamente, ainda que non exclusivamente, porque é o principal ou xornal de Galicia e, digamos, xenera unha dinámica informativa que vai a ser seguida por outros xornais a nivel local. E a altura do ano 2008-2009 comezan a aparecer toda unha serie de novas que son, a min, como especialista en poboación e en familia, chaman moita atención, e é que din que o gran problema de Galicia é que hai moitos vellos, que hai demasiadas persoas maiores, que non hai xente nova, que as mulleres non teñen fillos, que hai unha caída da fecundidade, que cada vez as mulleres teñen menos fillos e que vamos abocados a unha especie de cataclismo, porque o país vai esmorecer e automáticamente comeza a ser moi curioso ver que todas esas novas, as persoas maiores, teñen a culpa de todo. É dicir, que non hai wifi no rural, culpa das persoas maiores, que hai crise, culpa das persoas maiores, que non hai dinámica económica, culpa das persoas maiores, que non se vai cine, culpa das persoas maiores, que non se le prensa, culpa das persoas maiores. Ou tamén, que se pechan escolas, pois culpa das persoas maiores porque gravan deste xeito a seguridade social e entonces non se poden abrir escolas, que tamén a culpa son as mulleres porque non teñen fillos. É unha especie de razonamento sempre en ese sentido circular. Arredor deso, en 2011 escribo un pequeno artigo na prensa dicindo que en realidade, desde o meu punto de vista, o problema non son as mulleres que non teñen fillos ou que teñen os fillos que elas consideran oportuno ter, nin o problema son as persoas maiores, xa que é un síntoma de benestar. Se conseguimos que as persoas maiores vivan moitos anos e convivan con moita calidade de vida, diga que non diga, iso é sinal de progreso e de desenvolvemento económico. Senón que digo que o grande problema é a migración, e a miña sorpresa é como no meu ámbito de traballo, na universidade, hai unha serie de compañeiros que me din que non, que estás equivocado, como podes dicir iso en público, está claro que se a prensa di que son moitos vellos e as mulleres non teñen fillos, que quen é ti para dicir que evidentemente a culpa está na emigración, que aquí en Galicia non emigra ninguén, e comenzan a transmitirme unha imaxe, en discusións amizosas e tal e cual, comenzan a transmitirme un pouco unha imaxe de que en realidade en Galicia nunca pasa nada. Estamos no mellor dos mundos posibles, todo é maravilloso, todo é armónico,
Pero claro, eu traballo en demografía, pero tamén traballo nunha cousa que se chama historia social, que está moi atento á percepción que a xente ten da realidade. E entón, a mí preocupame moito, dentro desa percepción que ten a xente das cousas, o que se chaman as visións inducidas, é dicir, como a xente se lle pode facer ver o que é, pero realmente non é. Van a entender agora. É o que se chama a hexemonía cultural, é dicir, como hai un grupo de persoas que en un determinado momento deciden que o gran problema van a ser os vellos e comezan unha campaña de prensa e aos poucos anos todo o mundo, cando lle preguntas cal é o problema de Galicia, din, pois o problema demográfico, pois que non hai nenos e os vellos. E a emigración, aquí non emigra ninguén. Contradía a realidade que nosotros imos atopando. É dicir, na mesma prensa, a partir do ano 2005-2006, comeza a deixarse de falar cada vez máis de emigración. Non existe a emigración, é un tema que se agocha. A gran estrela vai a ser o avillentamento da poboación e vai a ser a caída da fecundidade. E é o momento que comezan a aparecer na prensa toda unha serie de ideas que para nosotros xa son comuns. Invierno demográfico, suicidio demográfico, baleiro demográfico, catástrofe demográfica, debalo demográfico, todo eso é común. Eu non teño que explicarlle a ninguén o que é o suicidio demográfico de Galicia, xo sabemos. Non hai nenos, hai moitos vellos. Pero esa non é unha idea natural, esa é unha idea creada, non? Entón, nosotros podemos chegar a esa idea a través, digamos, de toda unha serie de informacións. Ou, entonces, a mí o que me chama a atención é que esas ideas, o que me chamou a atención naqueles intres, é que estas ideas que lle estou contando non son novas, non son específicas da sociedade galega. Son unhas ideas que existían en Europa. E existían en Europa xa a finais do século XIX e comezos do século XX. E iso é o que se chama o natalismo. O natalismo é unha ideoloxía que nace en Francia a finais do XIX, que se desenvolve durante as primeiras décadas do século XX e que, curiosamente, ten os mesmos argumentos que les acabo de contar. Os vellos son un problema, non hai nenos, a sociedade vai a esmorecer, a cultura vai a esmorecer, no caso de Francia, como non hai nenos, a lingua francesa vai a desaparecer e como non hai nenos, resulta que veñen os inmigrantes que traen outras... Se os dan conta, é un argumento moi moderno. Van a vir os inmigrantes que teñen outras costumes, que teñen outras linguas, van nos facer desaparecer, polo tanto a emigración é un problema, a emigración é un problema, a vellez é un problema, as nais non teñen fillos, hai unha crise demográfica, hai un baleiro demográfica. En realidade non son ideas de agora, son ideas que teñen aproximadamente uns 133 anos. Para mí a sorpresa foi atopalas en un país europeo, en un país aberto, en un país desenvolvido, como Galicia, e que de repente a xente comezaba a falar diso con normalidade, asumindo que iso era realmente o natural. E cando falaban así, o que facían era reproducir, xa digo, unha ideoloxía que ten 133 anos, e que se importa para Galicia tal cual. Unha ideoloxía que ao longo de 133 anos experimentou toda unha serie de cambios, toda unha serie de mudanzas, toda unha serie de actualización, pero esa actualización non chegaba a Galicia, é dicir, o que se nos estaba vendendo era precisamente o que sae nestas imaxes de comenzos dos anos 20. Esa preocupación, porque Francia morre, Galicia morre, non hai nenos, polo tanto temos que primar aos pais que teñen fillos sobre os que non os teñen. Eso que se dicía na prensa, que se di na prensa, eso está todo xa escrito. Entón, esta é a idea de hexemonía cultural. Coller ideas vellas, presentalas como novas e facer que señan frescas. E son frescas porque a xente comeza a falar delas e a darlle creto, e a darlle neste sentido puro. Entón, a nosa preocupación, cando eu comecei a falar cos meus compañeiros que participan no libro, o que se trataba era de facer un exercicio de historia crítica ou de socioloxía crítica, porque Antía é socióloga e demógrafa, é dicir, de coller as nosas disciplinas e estudiar este fenómeno no pasado, porque o pasado é o que nos vai a permitir comprender o presente e ver se realmente isto era normal. É dicir, cando se nos di somos unha sociedade de vellos e iso é agora novo, foi así, é así realmente. Entón, bueno, pois no libro hai toda unha serie de traballos que se dedican a estudiar a vellez ao longo da historia de Galicia. Entón, o que descubrimos é que a sociedade galega é unha sociedade que sempre foi vella de seu. É dicir, o que está pasando agora non é novo, porque estamos en un contexto novo, pero a base non é nova. A sociedade galega sempre foi unha sociedade máis avellentada que a do resto de España. De feito, por exemplo, a mediados do século XVIII, unha de cada 4 familias estaba encabezada por unha persoa que tiña 60 ou máis anos. A finais do XVIII, a esperanza media de vida era de 34 anos.
Pensemos o que significa. Un vive 34 anos, pero ten 60 e controla unha de cada 4 familias. É dicir, é unha sociedade moi avellentada para a época. Cando se nos di, claro, é que a sociedade galega é moi bella porque a idade media dos galegos é de 47 anos. 47 anos era a idade media que tiñan os galegos a mediados do século XVIII. Pero hoxe viven 83 anos de media. E a mediados do século XVIII vivían 34 anos. Se se dan conta, xogando simplemente con estes pequenos elementos, un queda un pouco sorprendido porque di, bueno, sempre fomos unha sociedade bella, sempre fomos unha sociedade avellentada. Nada nos impediu medrar demográficamente, nada nos impediu ser unha sociedade moderna, unha sociedade europea, unha sociedade que vai cambiando e vai mutando. Pero agora dísenos que sí, que é un problema. E aí é onde nosotros comezamos a facer ese traballo. Entón vemos como en un determinado entre se produce a introducción do natalismo, a introducción desas ideas que teñen 133 anos de antigüedade, baixo unha forma de modernidade, e baixo esa forma de modernidade se pretende explicar a realidade social e a realidade demográfica. Entón, o que vemos é que sempre nos falta un elemento, e o elemento é a emigración. E o teñen aí representado. Galicia ten 5 grandes vagas migratorias na historia, unha a finais do 16, unha a finais do 18, e curiosamente 3 nos últimos 150 anos. 3 vagas migratorias nos últimos 150 anos. É dicir, cada 30 anos hai unha vaga migratoria. Históricamente, iso significa que a sociedade galega é unha sociedade que se reproduce socialmente, é dicir, a sociedade vai se reproducindo socialmente sobre a base da expulsión dunha parte da súa poboación. Históricamente, iso, socialmente, hoxe é moi forte, pero históricamente é moi sorprendente. Porque emigrar e emigran sempre os mesmos. E ficar na terra sempre fican os mesmos. E os que fican na terra se benefician máis que os que marchan. E entón aí un di, bueno, ese proceso de expulsión sistemática de poboación de unha sociedade que se reproduce expulsando a unha parte da súa poboación que non a asimila 3 veces en 150 anos cunha diferencia de 30, dá que pensar a quen beneficia esa marcha, porque se marchan, porque non hai unha política para evitar esa marcha, porque se agocha esa marcha hoxe, esa quinta vaga migratoria. Hai estes intres aproximadamente ao redor de 350-380.000 mozos e mozas na emigración. Un de cada 2 ten estudios medios e superiores. Son xente que ten entre 18 e 35 anos. Quero dicir, teñen un potencial de reproducción demográfica, de ter fillos, de crear familias enorme. Estamos perdendo. Teñen unha capacidade de creación de riqueza, de creación de potencial económico a medio e longo prazo que o estamos perdendo. Pero a culpa non é da emigración, nin das causas que xeran a emigración, nin de que se aproveita da emigración. A culpa é dos vellos, e a culpa é desas pérfidas mulleres que non queren ter fillos para asegurarnos o noso futuro. Se se dan conta, é unha cousa recurrente. Entón, o traballo, o que ven a facer basicamente é a tirar a atención sobre estos aspectos. Explicar que en realidade o avellentamento é normal se cada 30 anos marcha unha parte importante da mocidade. Se sumamos simplemente as persoas que teñen marchado desde finais do século XIX ata hoxe, son máis de 1 millón de galegos. Manolo dicía, somos 2.700.000. Non, somos 2 millóns, non, somos 3.700.000 máis os fillos dese millón que non teñen tido aquí. É dicir, a perda de poboación pola vía da migración é enorme. Por lo tanto, cada vez que hai unha vaga migratoria, pois hai máis persoas maiores. Por 2 razóns, unha porque viven máis tempo, unha porque melloran as condicións de vida, unha porque melloran as atencións médicas, pero tamén porque cada vez hai menos xente. Por que hai menos xente? Por culpa da migración. Entón, a migración ten ese efecto de impacto e de creación, de aumento artificial, en certa medida, do que é o avellentamento. Pero non se fala de migración, non se fala das causas de migración, non se fai nada para freala, non se pon ningún tipo de couto, non sale na prensa, non hai debates intelectuais, non participa a universidade en este tipo de cousas. O único problema é a vellez, o avellentamento demográfico, que nos vai a traer o caos e nos vai a traer os problemas. E iso non é certo, por iso Antía titulaba, entre outras cousas que ten escrito e demais, titulaba, por exemplo, a súa contribución neste volume a apocalipse demográfica. E ela explica, e vai nos explicar agora, como e por que se produce esa apocalipse demográfica. Porque, aínda que
poda soar moi forte e eu coido que Antía aí corrixirame, ese título ten un pouco de sorna, un pouco de retranca, non? É un pouco como tirar a atención, como decir, bueno, parece que vamos a apocalipse demográfica e tal, pero bueno, non hai tal. E esa segundo non hai tal é o que ela nos vai a contar agora. Sí, grazas, non hai tal, xa para se cadra comezar, non? E que ninguén saia daqui, digamos, aterrorizado ou aterrorizada. E, bueno, boa tarde, grazas por estar aquí, grazas ao Ateneo Atlántico por convidar. Si, achego un pouco máis o micrófono, non? Porque senón... Ben, grazas tamén a presentación a Manolo Bragado, Editorial Xerais, tamén por arriscar co libro, porque efectivamente eu creo que, como ben resaltou Isidro, é un libro que ten unha proposta de achegamento a situación da poboación galega bastante crítica, non? E dentro do que é a disciplina de demografía, certamente heterodoxa, non? Entón, eu creo que tamén é un risco ir un pouco a contracorrente desa hegemonía cultural que se ten instalado a hora de falar de demografía en Galicia, non? E retomando un pouco o fío que me lanzaba aquí Duber, efectivamente o título de Apocalipse demográfica na Galicia actual era un pouco un certo exercicio así de, non sei, de trasladar un contexto de ciencia ficción, porque eu creo que o contexto, en certo modo, que se quere dar con este excesivo pesimismo demográfico que o vexo no tratamento político, académico e mediático da cuestión da demografía galega, non? Penso que principalmente a miña aproximación ou a contribución que eu teño no libro a través dun capítulo se centra en intentar entender porque na última década, é dicir, desde o ano máis ou menos 2010, hai un consenso nas elites políticas e cadra tamén nas académicas e intelectuais en Galicia en torno a que a situación demográfica galega é catastrófica, non? En torno a unha certa imaxe moi pesimista da situación da poboación galega, non? A miña curiosidade me leva a preguntarme por que ese consenso, non? Ese consenso político, ese consenso intelectual, non? Entón, un pouco intentando indagar nas raíces dese consenso político, eu penso que un dos elementos fundamentais é a construcción do medo ou avellentamento, non? Do avellentamento como unha especie de fenómeno demográfico que lle debemos de temer, non? E a partir de aí o que intento é un pouco ver que se agocha detrás do medo do avellentamento e de construir o avellentamento demográfico como unha cuestión problemática que incluso demanda intervención público-política, non? Bueno, pois detrás dese medo ao avellentamento, por facervos un pouco de spoiler do capítulo, pero hai outros moitos, así que, en fin, non van así en formato serio, non hai fallo, non? A ver, penso que detrás do medo ao avellentamento hai tres elementos, non? Que vos tentarei un pouco resumir para darvos unha cata do que é a miña contribución ao libro. O primeiro que hai unha certa insidia, non? É o propio concepto de avellentamento demográfico que é un pouco insidioso. Como tal, o concepto de avellentamento xurde nos anos 20, un pouco enmarcado no que eran os restos dese pensamento natalista francés, tamén, digamos, no que son as postrimerías da Primeira Guerra Mundial, en esa preocupación pola cantidade de perdas humanas que supuxe a Primeira Guerra. Nese contexto, un demógrafo de corte moi conservadora que se chamaba Alfred Sauvy, que chegou a ser o director dunha das grandes institucións de pensamento demográfico en Francia, e o que fai unha certa traslación, unha certa metáfora entre o que é o proceso de avellentamento individual das persoas, o feito de que avellentamos a medida que gañamos idade, e o proceso de elevación do número e da proporción de persoas maiores no conxunto da poboación. A isto que estou observando que pasa en Francia, por que non lle chamamos avellentamento, pero en vez de individual, avellentamento demográfico? A partir de aquí, eu creo que isto é como o que desperta o eixo de todos os males, porque en esa traslación da metáfora non vai só un concepto que efectivamente é moi frutífero, nos describe enseguida algo que nos costa moito ver, porque a demografía si ten algo que é profundamente árida, non é o máis acaído cando unha ven a dar unha charla. De que vas a falar de demografía? Miña nai sempre me di, pero tú di que non vas a falar de demografía, por que xente non se vai ir ás charlas? Claro, a demografía como disciplina é tremendamente árida, non? Entón, o concepto de avellentamento demográfico é moi tangible, calquera o entende, calquera se dá conta de que hai moitos vellos na población, e enseguida se traslada a idea. O problema diso é que non só se traslada a idea do que supón, de que aumenta o número ou a proporción de persoas maiores nunha poboación, sino que se traslada tamén
a connotación que ten o avellentamento individual ao poboacional. É dicir, esa idea que temos do avellentamento como decrepitude, falta de enerxía, declive persoal, non? Todo eso, pum, vai tamén ao concepto de avellentamento demográfico. Entón aí xa está como na propia creación do concepto está a propia orixe, non, desa especie de pesimismo que o rodea en sí. E tamén a partir de aí se traslada un pequeno problema, que se a nosa concepción das idades sociais é profundamente variable, e hoxe igual unha persoa de 40 anos, digo porque eu estou nesa idade, a chaman nova e non pasa nada, eu sigo quedándome así un pouco impresionada porque quen ten o descaro de chamarme persoa nova con 40 anos. Iso significa que as idades sociais cambian profundamente, pero a idade demográfica non ten cambiado. É dicir, eu que dou aulas de demografía, ano sí, e ano tamén, desde hai 15 anos, ensino a calcular todos os indicadores de envellecemento como poboación de 65 e máis anos dividido entre o que sea, población total. Temos un problema. Se a esperanza de vida e a longevidade humana aumentou tantísimo, por que a poboación bella en termos demográficos sigue sendo que ten 65 e máis, si casi nin siquiera o é socialmente bella? Polo tanto, aquí o que houve tamén é unha especie de cristalización dun concepto que nunca ten desplazado os seus límites, nunca ten rebasado esa idea, e xogado con límites máis variables da idade. De aí que eu creo que é un concepto profundamente insidioso, que leva un pouco a semente do mal dentro, por así decirlo, e por seguir un pouco xogando con toda a semántica da apocalipse. A segunda das cuestións que hai detrás do medo ao avellentamento, eu creo que é algo xa que se ha trasladado en certo modo ver, eu creo que é ignorancia. Non hai insidia detrás da creación do concepto, hai unha certa ignorancia, porque cando se traslada un pouco a opinión pública que temos un problema de avellentamento demográfico, o primeiro resorte que nos sale, claro que hai tan poucos nenos, a primeira causa que buscamos detrás do proceso de avellentamento demográfico é a baixa fecundidade, por poñelo así como nas palabras que lle corresponden en demografía. A cuestión é que cando te paras a analizar, a principal causa do avellentamento non é a fecundidade, é a mortalidade, é dicir, é o feito de que vivimos cada vez máis anos. Esa é a causa que desde os anos 50 explica máis da mitad do avellentamento que temos en Galicia. Non é a baixa fecundidade. A baixa fecundidade é responsable só dun cuarto do avellentamento actual. Claro, entón estamos un pouco errando no diagnóstico, estamos descoñecendo un pouco cal é a causa do proceso de avellentamento. De feito, eu creo que esa ignorancia nos leva un pouco a terceiro dos fenómenos. Entón, se o problema non é a baixa fecundidade ou non é a causante principal, por que a necesidade de intervir políticamente? Se tuviéramos que intervir políticamente no avellentamento sabendo que a principal causa é a mortalidade, o que teríamos que facer é como o ministro de Xapón, de Saúde, de Sanidade, que dimitiu, ou Christine Lagarde, asumir que temos que vivir menos. Non sei, aquí pola media de idade igual non nos axusta moito, pero se houber aquí algún cría ou cría que renunciase agora mesmo o tempo que lle queda de vida, se fosen bastantes máis, pois sí, efectivamente rexuvenecería a poboación, pero se cadra socialmente non vai a xerar moito consenso político esta proposta, non? Probablemente non estemos aquí se cadra moi de acordo en elevar esa proposta a ningún lado, non? Por iso esa afirmación tal cual, non, de que deberíamos de asumir que temos que vivir menos, de que estou oposto ao ministro de Sanidade de Xapón, obviamente, non? Porque é unha barra basada. Que o que pasa? Que entre un concepto que nace dunha maneira moi insidiosa e un coñecemento se cadra moi superficial do que é o proceso de envellecemento, se xera unha imaxe na retina que permite focalizar a situación demográfica como un problema, é dicir, problematizala e xerar a necesidade de que temos algo que facer pública e políticamente, é dicir, xerar o feito de que isto sea unha necesidade pública, e, en consecuencia, diso se deriva un certo consenso político, de que isto é un problema. E dai que, por exemplo, a Xunta de Galicia levara para adiante sin prácticamente ninguna oposición no ano 2013 un plan de dinamización demográfica de Galicia que se aprobou con práctico consenso de todas as forzas políticas e cuxo único obxectivo xeral, así como marcado en letra redondilla, era aumentar o número de fillos e de fillas por muller. Ese era o único obxectivo, é dicir, unha medida explícitamente natalista.
e que se siguen a desenvolver políticas demográficas. Agora mesmo temos en riba da mesa o anteproxecto de lei de impulso demográfico de Galicia, que eu creo que vai entrar a debate en Parlamento xa, en febreiro, e eu, a verdade é que non o sei, pero imagino que tamén haberá bastante consenso político en cualificar, non, a situación da poboación galega como problemática e en justificar a intervención pública e política sobre bases natalistas neste ámbito. E isto para mí é tremendamente problemático porque incide nun proceso, e isto sí que vai ser así un pouco un palabro, do que para mí se chama demografización do social, isto sí que é moi palabra, pero agora vou intentar explicar o que quero decir con iso, que enfocar os problemas como problemas demográficos e non como problemas sociais. Cando enfocamos un problema como problema demográfico, enseguida, e como comentaba Isidro, enseguida as responsabilidades é moi fácil atribuílas aos individuos, non? Porque se non hai fillos, as mulleres que non os queren ter. Si tal, vivimos demasiado. Se non hai xente no rural, porque a xente non quere vivir ali. A demografía é moi fácil trasladala a unha base individual porque realmente a poboación é unha suma de individuos. En certo modo estamos renunciando ao elemento da sociedade. Eu creo que esa renuncia a abordar os problemas como problemas sociais e a abordalos como problemas demográficos é un pouco perversa como maneira de enfocar os problemas porque nos fai esquecer que non somos unha poboación, efectivamente, pero sobre todo que somos unha sociedade. Conxuntos de individuos, estructuras sociais, desigualdades, conflictos, problemas sociais, e esta é a linguaxe sobre a que se elaboran as políticas públicas e habitualmente non se soe elaborar sobre conceptos como avellentamento, baixa fecundidade e por que a xente decide ter fillos, non telos máis tarde, cando os quere e como e cantos quere ter. En certo modo, creo que a demografización do social como proceso que se ve en distintos países de Europa, en Alemania tamén, por exemplo, en certo modo unha especie de zume, de exprimido do zume daquela famosa frase de Margaret Thatcher, de a sociedade non existe, son os individuos, pois efectivamente coa demografía o que existen son individuos que co seu comportamento tan desatinado contribúen a crear un problema demográfico. Un pouco a miña conclusión, por así decir. Moitas grazas, supoño que agora haberá algo de marxe para o debate ou... Eu, para comezar a quenda de preguntas e de cuestións, quixera que reflexionara sobre dous temas un pouco diferentes. Vimos, e fixeste referencia á campaña natalista da Xunta, que futuro escribirse con F de fillos, decía a Xunta. Quería que falara dese lema. E despois outra cuestión referida a algo que se insiste no libro, que é o estancamento poboacional, é dicir, vemos que a magnitude do que somos, de cantos somos, pero eso non fai referencia nin onde estamos, nin quen somos, porque temos ideas diferentes. Entón, quixera que falarades desa cuestión, digamos, da relación entre poboación e territorio e a relación de poboación interxeracional, é dicir, das diversas xeracións que coexisten, digamos, na pirámide. Sí, bueno, se cadra en relación á campaña, a imaxe que vimos por aí circulando, hai tamén algúns vídeos en YouTube, podes atopar os vídeos desa campaña. Foi unha campaña que foi sufragada cos fondos da Lei de Dinamización Demográfica e formou parte, digamos, eu creo que da primeira fase da aplicación da lei, que era concienciemos sobre o problema. Porque unha das cousas ben interesantes que tuvo todo o proceso de desenvolvemento da lei, antes da súa aprobación, foi que a Xunta fixo unha enquisa co obxectivo, en certo modo, de tentar ver en que medida a poboación galega, a sociedade galega máis ben, considerábamos que a demografía era un problema, ou que Galicia tiña un problema demográfico. Deros cun canto nos dentes, porque claro, sacaron os resultados da enquisa, resulta que a xente non consideraba que tuéramos un problema demográfico. Isto como a famosa pregunta do CIS, que sempre se pregunta cuáles son os problemas que máis le importan a los españoles, que é unha pregunta de resposta aberta, a demografía nunca sai, non sai, nunca. Entón, claro, a Xunta se decatou de que había un problema,
estaba construindo efectivamente esas novas bases de hexemonía cultural sobre a problematización do envellecemento, da demografía e da baixa fecundidade, pero non había consenso social. Entón, o primeiro gran bloque de medidas orzamentarias foi propaganda. E eu creo que Isidro sabe que dais bastante máis isto que a mí, que unha das cuestións que leva implícita a ideoloxía natalista é moito investimento en esforzos económicos e mediáticos en propaganda. Eu creo que é un pouco a iso que se debe esa imaxe e o lema que acompaña. Non sei se queres redondear. A propósito da propaganda, quero dicir, o natalismo, é dicir, esta obsesión que hai pola natalidade e esta un pouco demonización da vellez e de todo o que está asociado á vellez non é unha andrómena nosa, é dicir, isto nosotros o temos e explicamos tamén no libro como todo isto se plasma a través, por exemplo, da prensa. Na prensa, a partir de 2010 ou 2011, hai unha campaña sistemática de publicación de novas que ten como obxectivo fundamental crear o que se chama unha especie de visión sobre o problema. E entón, sistemáticamente, se ofertan as máis variadas novas sobre que teñen relación ca vellez, que teñen relación cas persoas maiores, e o problema non é o proceso informativo en sí, porque ese proceso informativo é normal en todas as sociedades democráticas. O problema é como se nos presenta ese proceso informativo. E entón, nosotros, traballando cos contidos desas novas e demais, descubrimos, por exemplo, que sempre todos os contidos que teñen que ver ca vellez preséntansenos sempre perfilados dunha determinada maneira. Vos podedes dicir, xa están estes historiadores e estes sociólogos da universidade con todas estas paranoias que nos engañan e tal. Hai aquí un gráfico que lles vou amosar agora, onde se ve precisamente como dende o ano 2000 vense publicando na prensa cada vez máis novas sobre a vellez e cada vez máis novas sobre a vellez con indicadores demográficos. Non é inocente. Non abonda con dicir que os vellos eran un problema, que os vellos son os responsables da crise da seguridade social, que os vellos son os responsables da crise da sanidade, senón que hai que empregar cifras demográficas. Esas cifras son as que lle dan solidez e as que lle dan forza. É todo un proceso de propaganda establecido a moi longo prazo. E cando se nos fala da vellez, sempre se nos presenta a vellez como, oímos ver agora sempre, tedelo aquí, é dicir, aquí son estas as novas de demografía, e como desde o ano 2000 ven incrementando o número de novas que aparecen na Voz de Galicia, e é sistemático, continuo. Pero o contido desas novas, o que é fascinante, é que o problema ao que nos remiten é un problema que se nos presenta sempre con unhas palabras. Cando a prensa nos di, oiga, que a sociedade ten un problema cos vellos, dino, é un problema alarmante, preocupante, unha sangría, é un drama, é vertixinoso, é unha amenaza, é peligroso, lévanos a decadencia, é imparable, é crecente, é progresivo, é desolador. Isto non o digo eu, isto está na prensa. Imaginemos que desde o ano 2000 nosotros somos lectores de xornais, temos o noso propio criterio, pero sistemáticamente se nos está ofertando unha visión deste xeito. Haberá quen diga, vos non é verdade, pero haberá quen acabe dicindo, pois, ao mellor sí, ao mellor somos un problema. Entón, esas campañas de propaganda son sistemáticas, porque é moi rechamante, eu que contaba a Antía, non? É dicir, é certo que a Consellería leva adiante cando comeza esa campaña de propaganda sistemática na prensa, leva adiante unha enquisa e preguntan, chaman por teléfono ás familias e dinlle, mira, cal é o vosso problema? É certo que nos di Antía, e a máis comentaba toda desesperanzada a conselleira daquela altura, decía, é que a sociedade galega ten un problema, non sabe que ten un problema. Quedaba así, decía, como, temos un problema porque non sabemos que temos un problema. O sea, se nosotros non percibimos como problema un problema, cal é o problema? Claro, non? Era, en ese sentido, xa digo, como moi rechamante, non? E entón, é dicir, isto nosotros podemos ver a través simplemente do estudio da prensa, de como se presenta a información. Tamén, nosotros podemos ver que esa campaña de propaganda non fica só na prensa. É dicir, hai toda unha serie de axentes culturais que están involucrados nesta campaña. Hai xente da universidade que ten prestixio, que ten sona, que escribe en prensa e que di, sí, suicidio demográfico, sí, devalo demográfico, sí, crise demográfica. E esas ideas permean, pero polo que nos comentaba Antía, porque convertimos os problemas sociais en demografía. Pensen un momento, hoxe falase moito da Galicia baleirada, e con isto respondo a pregunta de Manolo Lobragado. Falase moito da Galicia baleirada, non hai xente no rural,
Non hai xente no rural porque hai vellos e morran todos, non hai xente no rural. Non hai xente no rural porque a xente marcha para as cidades. Non hai xente no rural porque hai valeiros demográficos. Se se dan conta, están convertindo un problema económico e social en un problema demográfico. Se non hai xente no rural, basicamente é por un problema de ordenación do territorio, é por un problema de xestión política, que non me compete resolver a mí, pero é un problema de falta de investimentos, de falta de servizos, de falta de creación de oportunidades, de falta de recoñecemento do valor social e económico da xente que vive no rural. E por poñer un exemplo, se queremos así moi actual, o caso de Berín. É un problema demográfico? Non, é un problema de xestión pública. Dime como xestionas públicamente a sanidade, dime se pretendes unha sanidade pública gratuita de calidade para todos ou se queres promocionar paquetes de sanidade privada. Para os que o teñen, non hai problema ningún. Ao outro lado da raya están abrindo agora un paritorio maravilloso para todos aqueles que teñen e pagan o seguro privado. Para os que non teñen seguro privado, que vayan a parir a Ourense ou polo camiño. Pero quero dicir, é un problema político, é un problema social, é un problema económico, non é un problema demográfico. Por outra banda, que haxa un valeiro demográfico, que nos din é un valeiro demográfico, tampouco é unha cousa tan tremenda. Non sería tremenda se a xente que vive no rural pudera vivir e ganarse a vida dignamente, e ter a mesma calidade de vida e as mesmas perspectivas de futuro que a xente do mundo urbano. Pero iso non é demografía. E aí está ese xogo. Entonces, entran e xa remato, entran en xogo todos estes elementos da propaganda. Primeiro a sorpresa, os galegos non saben que teñen un problema, por tanto vamos a crear un problema, prensa. Despois, xente da universidade todos a dicir o mesmo. Despois, grandes institucións culturais. A min dóeme, pero o Museo do Pobo Galego participou nesta andrómina. É dicir, hai un instituto no que hai toda unha serie de individuos que teñen conexións ca Xunta con... É dicir, non estou dicindo nada que non se poda certificar. Reciben unha serie de subvencións e automáticamente embarcanse en un proxecto de... Estuveron en Santiago, estuveron en Lugo, estuveron en Vigo, estuveron na Coruña, promovendo foros de debate. Están editados, collémolos. Primeira pregunta, en todos os foros de debate que se celebraron, todos, a persoa que falaba dicía: estamos aquí porque Galicia ten un problema e non o sabe. É un problema grave, dixeron en Lugo. É un problema alarmante, dixeron en Ourense. É un problema terrible, dixeron en Santiago. Nada que non saia na prensa. Por lo tanto, en relación con isto que acontece antes, sociólogos como Antía estudan todo este tipo de cambios, todo este tipo de comportamentos sociais que se producen a raíz destes procesos de propaganda, que moitas veces somos inconscientes, porque non hai que ser... Non é un problema de listura ou non listura, é unha cousa de que un vai escoitando moitas veces, non se para a pensar e acaba entrando nese tipo de... Entón, con este libro que tratamos de poñer ao descoberta como se crean estas imaxes, por que se crean, a que objetivo resposta. E entón, claro, as imaxes que se nos dan, xa estou falando demais, porque Antía ten máis cousas que contar e ademais quero que falen vostedes, a imaxe que nos hai é precisamente esa, é dicir, vivimos ben, recibimos subvencións europeas, a xente en Galicia mellora o seu nivel de vida, pero a poboación non medra. Vivimos ben porque a poboación non medra, levase medrar desde fai 30 ou 40 anos. Por que? Entramos no círculo, porque hai moitos vellos, porque as mulleres non teñen fillos, porque... E entón, que nos di a historia, que nos di a socioloxía, que nos di a demografía? A culpa é da migración. Cales son as causas de migración? Non son individuais. A xente emigra porque non hai traballo, problema social. A xente emigra porque non ten futuro, problema económico e social. A xente emigra porque hai desigualdade. Non son problemas demográficos. Por tanto, mellor non falar deles. Alguna pregunta? ¿Sí? Me ha parecido entenderte, Isidro, que decías que estaba muy cristalizada la división de los escalones de edad, que seguíamos partiendo de que los 65 es donde empieza, por así decirlo, la vejez. Esa frontera está hoy en día muy como con peligro por el tema de las pensiones, ¿no? Entonces, ¿tú consideras que de alguna forma el vivir más o el vivir con mejor calidad de vida tendría que correr la frontera del comienzo de la vejez?
aquí temos unha socióloga da belleza, creio que vai a dar... Unha tía que falou disso. Bueno, entendo que a pregunta é se debemos retrasar a idade de xubilación porque temos máis esperanza de vida. No directamente, pero Sí. indirectamente es eso. Bueno, foi o que xa se fixo, non? A reforma recente do sistema de pensións introduciu, se vou poñerse un pouco, introduciu un factor corrector no cálculo da pensión, non? Que, digamos que en certo modo pondera, non? A pensión en función da esperanza de vida, de maneira que se sigue aumentando, como é bastante previsible que faga, non? A esperanza de vida, a pensión minorarase e ademais será necesario máis tempo para acadar a pensión completa. De aí que de facto estemos progresivamente retrasando a idade de xubilación ata os 67 anos e ponderando a baixa, non? A pensión máxima en función da esperanza de vida. Non sei se isto é un pouco así resumida e empaquetada a última reforma das pensións. Para min é un erro ponderar o cálculo das pensións a través da esperanza de vida, porque un indicador como esperanza de vida, por decirlo así de unha maneira moi simple, é o número de anos de media que se espera que viva unha poboación en función das condicións non de vida que temos no momento en que se calcula, non? Das condicións sanitarias, de calidad de vida, tal. Ben, perfecto. E que agora mesmo debe de estar en uns 82 anos para as mulleres, 79 para os homes, aproximadamente. Ben, o problema é que efectivamente na esperanza de vida hai unha gran diferencia por sexo, se as mulleres vivimos considerablemente máis de media que os homes, pero a principal diferencia que hai de esperanza de vida é de clases sociais. Non coñezo ben os barrios de Vigo, pero os da Coruña sí. E se calculades, porque desde ali son, se calculades a diferencia en esperanza de vida digamos, en determinadas zonas, Panflores, Praza de Lugo, para que coñeza un pouco a Coruña, e a comparades con Agradorzán ou os Mallos, a diferencia en esperanza de vida se sae de entre 6 e 7 anos. Polo tanto, ponderar o cálculo de pensións pola esperanza de vida penaliza as clases traballadoras dunha maneira moi evidente, porque a diferenza en estrutura social non de quen vive máis e quen vive menos é unha diferencia que se plasma en desigualdade social, quen ten acceso a máis e mellores recursos sanitarios, quen pode ter uns empregos máis ou menos penosos. Polo tanto, a mí me parece un erro retrasar a idade de xubilación e tamén me parece un erro vincular o cálculo de pensión á esperanza de vida. A mí personal y particularmente. Sí, lo que pasa es que ese factor que has dicho tú de la diferencia entre clases sociales, eso nunca se cuenta. Se habla de objetivamente la esperanza de vida, como un dato igual para todos. Conjunto, sí, claro. Y eso que afecta a toda la desigualdad que estamos padeciendo, no se remarca nunca y sería un factor a tener muy en cuenta. Y que enorme. Para la lucha de los Pensar que pensionistas. tú, porque vivas en un barrio X ou teñas unha determinada posición social, vivas 6 ou 7 anos máis de media que o teu veciño ou a túa veciña que vive nun barrio de clase traballadora, é enorme. 6 ou 7 anos de diferencia en esperanza de vida non é unha diferencia de un par de meses de esperanza de vida, é enorme, é moi grande. Polo tanto, calquer prestación social a que estés incorporando un elemento diferencial de cálculo baseado en un indicador que efectivamente unha profunda distribución desigual na estrutura social, pues, é discriminatorio. Punto. Hai estudos feitos en Madrid, en barrios periféricos con relación ao máis potentes da capital, e tamén en Granada, e a cuestión oscila entre 7 e 10 anos, incluso de diferencia de vida entre a xente que vive en todas as condicións e a outra. Aí depende do nivel de segregación residencial que haxa. Sí. Claro, non? Hai cidades, digamos, nas que son un pouco máis homogéneas, nas que construyen por barrios, e outras nas que hai máis segregación residencial, non? E as clases traballadoras viven máis concentradas en determinadas zonas e as clases máis pudientes noutras, non? Que habitualmente o calculamos por zonas, por o tipo de información estadística que temos, de unha maneira moi... Que logo, eu simplemente quería notar a propósito desto, se dan conta, nosotros cando estamos falando deso, estamos falando sempre de retrasar a idade de xubilación, ¿sí? Esa é un pouco a idea, a esperanza de vida, retrasemos a idade, pero nunca se nos fala da incorporación ao mercado do traballo. Que eso é fascinante, non? É dicir, focalizan o problema no que son na última fase da vida laboral e, polo tanto, desde a última fase da vida laboral, xogando con estes indicadores estadísticos, dimos, é que se non, é que pasa, que... Pero o problema non é o final, senón o problema é o comenzo. Por que as carreiras laborales dos mozos e das mozas comezan tan tardiamente en boas condicións laborais? En boas condicións laborais é
nas condicións actuais, pois ter un contrato de alrededor de 1.000 euros, temporal, en precario, subempregado, a tempo parcial, pero cando se fala do gran problema, o problema sitúase, é dicir, non hai unha perspectiva en ese sentido de dicir, bueno, temos que artellar unha política económica, unha política social para solucionar este problema, non? Colles o problema, fragmentase en función da clave de idade e di, non, o problema son os 66, non que é os 67, non que é a carreira, pero nunca se vai ao comezo. Cando entran? En condicións entran. Crean riqueza, teñen posibilidades, toda esa parte se nos anula, entonces se nos focaliza en ese problema, e claro, é un problema, porque dásenos unha imaxe parcial, non, da realidade. Boa parte dos problemas que hai agora en Francia, saben agora que en Francia hai un problema que non queren e tal. Eu teño escoitado, por exemplo, moitas veces tomando café no bar, escoitando a xente normal, que, como a min, e din, que estos franceses e tal, como son e tal, que queren seguir xubilando. No fondo hai un pouco de envexa, non? Porque queren seguir xubilándose aí os 62, os 63, como son? Non, no caso de Francia, o razonamento, en algúns casos que se fai é, o problema non está ao final, o problema está ao comezo. O problema non está en recalcular en función da esperanza de vida, o problema está en recalcular nas condicións nas que un entra e permanece. Se facemos ese cálculo, claro que, evidentemente, o problema é diferente. Claro, porque o problema, fundamentalmente, a Seguridade Social, para pagar as pensións, se nutre dos que entran, cando entran, en que condicións, como cotizan. Canto máis miserable a situación, menos cotización. Entón... Vostede, por favor. Bueno, moitas gracias polo traballo moi ben feito. Eu espero como galego que Galicia non morra nunca. Pero hai unha cousa moi curiosa. Aparece agora un problema que ten moito que ver con o que estamos falando. Aparece un problema que é o famoso cambio climático. O cambio climático, penso eu, que é unha novedade enorme, porque afecta directamente que para acabar, non é a pistola, é o paraguas, non é que os paraguas non dá. Entón, digo que ten algo que ver isto, porque creo que vamos a ter unha preocupación moi seria, xa co tema de Galicia, pero co tema planetario. Hai un movimento que aínda o gran capital que non se manifestou, que vai a ser da humanidade, é dicir, a contaminación está aí, só se resolve consumindo menos, e por tanto vamos aparente para mí unha cousa que vai a ter moitos problemas. Unha das cousas que falan de cambio climático, pero sin acabar co capitalismo, non se pode facer un cambio climático. É imposible. Entonces, eu saqueime, como galego me sinto sempre, me sentí moi internacional, e vexo que preocúpame sempre, me preocupou Galicia, pero o planeta é o que me preocupa. Entonces, isto o deixo aí, sou unha persona que teño 91 anos, que viví en moitos países, e vexo que o problema é moi interesante, pero moi grave. Moi grave. Como resolvemos o problema de apuntamento. E non estendo máis, o deixo aí como unha cousa que posiblemente non ten moito que ver co que estaba falando, pero é unha cousa máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Isidro e Antía teñen que marchar, coller o tren ás 9:10 e unha das... 9:30, ao final é media. Houve aí un... Bueno, pero entón, hasta as 9 Sí, podemos seguir. estamos... Se senten animados, sí. Temos 20 minutos. No, eu simplemente dicirlle que agradezolle a súa preocupación. Eu tamén, como galego, confío non, creo firmemente que Galicia non vai morrer. O título do libro é tamén un pouco ou pretendía ser así, ten un pouco de retranca, non? É dicir, os que din que Galicia vai morrer non son os que escriben no libro, senón os que nosotros escribimos no libro pretendemos demostrar precisamente o contrario. É dicir, que malia todos os atrancos e todos os problemas e todas as dificultades e todas as, digamos, o agochar os grandes problemas, é dicir, Galicia sigue aí, eu coido que vai a seguir cara adiante.
E eu comparto con vostede a preocupación polo clima, e eu tamén son internacional, pero eu vivo en Galicia, entón trataría de resolver ese problema aquí, porque cada un terá que facelo lógicamente onde vive. Entón, a mí preocupa o problema do clima, e eu concordo con vostede, é dicir, é un problema de cambio de modelo de... Ahora non se fala de cambio de capitalismo, porque iso asusta. Agora falase de cambio de modelo económico, de cambio de xestión, de cambio de consumo, pero sin eses cambios evidentemente non vai haber... Eu coido que o problema non se vai resolver. Por outra banda, eu teño unha sospeita, pero xa veremos agora o que pasa cara ao futuro, e é que alrededor de todo este problema do cambio climático, de todos os problemas que vai a traer, o capitalismo xa está funcionando ao redor disso. É dicir, cando foron estas últimas movilizacións que houve en España sobre o cambio climático, xa había cadenas destas de supermercados que vendían comida ecolóxica, climáticamente axeitada para... É dicir, xa hai todo un mercadeo ao redor de... É dicir, iso é o que vai a vir e iso xa o estudaremos. Tiña unha pregunta no gráfico que pusestes, falabades da quinta vaga migratoria. Databais entre 2002 e... A miña pregunta era en que vos pasades para decir que hai unha vaga migratoria entre esos anos? Como se define? E por que son diferentes respecto aos anteriores? Un pouco entender eso. Refires a vaga actual? Sí. A verdade é que o termo de vagas migratorias eu non sei así, achego un pouco a micro. De vagas migratorias ás veces non ten unha precisión cronolóxica moi específica e ás veces esa precisión cronolóxica, sendo honesta, e aquí non sei se o historiador o compartirá comigo, se establece a posteriori, porque temos habitualmente, e eu que traballo con datos moi contemporáneos, eu sempre lle digo a colegas historiadores, eu de 1940 para atrás eu non me sei mover cos datos, non? Non, é certo, é moi difícil traballar con datos, con estatísticas históricas, polo menos para min. E temos un problema cos datos, os datos sempre van a cabalo do fenómeno, non? O fenómeno está acontecendo e tú estatísticamente o está registrando 2 e 3 anos máis tarde. Entón, ás veces non é ata que o fenómeno leva 5 ou 10 anos producíndose que tú ves as estadísticas que fan así e dis, ostras, non? Entón, dis, aquí temos unha vaga, non? Porque tes un período no que os movimentos migratorios teñen un certo volumen relativamente estable e se comportan con tendencias semellantes aos anos ou décadas anteriores e de repente hai un determinado acontecemento, no caso recente, obviamente, a erupción da crise en 2008, que fai que os movimentos migratorios en 2-3 anos fagan así e se manteñan en valores multiplicados por 2, por 3 ou por 5 as saídas de persoas, non? Iso que te permite identificar unha vaga, decir, un cambio de tendencia nas saídas de persoas, basicamente. Unha vaga migratoria se decide por un cambio de tendencia e un cambio de magnitude. De feito, tiñamos un saldo migratorio positivo e durante os anos máis duros da crise, entre os anos 2012 e 2014, o saldo migratorio pasou a ser negativo e o volume de saídas aumentou considerablemente. Non? Son dous criterios que eu creo que, polo menos para a vaga actual, non me atrevo a falar das anteriores, permiten calificalo como vaga, un punto de inflexión na tendencia. Non? O gráfico creo que andaba por aí, non sei se podemos buscalo. Non, por aí, se te interesa. Estaba arriba. Este. Vale, a ver se podemos aí poñer. Sae desde o... non. Claro, que se ven as vagas en la que non temos información para os períodos completos, a veces das saídas, o que se ve un pico, de repente, de aumento. E iso son os datos só das saídas. Se tuveras tamén o das entradas, é dicir, as persoas que inmigran ou que veñen, o que vese que máis ou menos con anterioridade á crise tamén unha situación relativamente estable, moi pouco crecemento migratorio, e coa crise o que hai é que a migración supera a inmigración e os números de migrantes se disparan. Entón, ese cambio ou ese punto de inflexión o que te permite, eu creo que identificala, pero... Entón, esos datos son saídas ou son saldos? Son saídas, son emigracións. Sí. É que chamame moito a atención que está datado no 2002, entón o cambio de tendencia é moi anterior á crise. Cada crise acentúa, pero non é... A ver, si, volvemos para él. É anterior á crise, de feito, este é un debate no que estamos
a xente que, bueno, temos aquí tamén outra investigadora que está nun proxecto que estou dirixindo sobre nova emigración, e un debate tremendamente interesante porque o tema da nova emigración, non, entre comillas, reactívase, non, como un suxeito de estudio a partir da crise, non? O sea, temos a idea de que efectivamente a partir da crise hai un punto de inflexión e comezan os fluxos a subir, pero que temos tamén un problema de estatísticas. Non temos estatísticas de emigración para antes de 2002. Co cal, bueno, salvo para determinados períodos históricos, non temos estadísticas fiables. Por lo tanto, que temos son datos a partir de 2002. E o problema que temos con información estadística de entre 2002 e 2008, desde a interrupción coa crise, é que efectivamente os volumes non eran cero, non? Existían saídas do estranxeiro, o cal nos fai pensar que efectivamente a emigración en cero nunca estivo, non? Somos un pobo que mantén vínculos transnacionais con países nos que xeracións enteiras pues, saíron e viviron, incluso permanecen, non? Eso en primeiro lugar, e en segundo lugar que tamén hai procesos migratorios que van á marxe dun momento económico que pode ser máis ou menos puntual, non? Que pode estar vinculados con procesos de migración cualificada que se producen a escala global, que non necesariamente están únicamente vencellados á crise, pero este é un debate no que estamos un pouco agora tamén, polo menos na relación a esta nova vaga migratoria, estamos tendo. É dicir, é realmente a crise o punto de inflexión que nos marca a vaga ou realmente debemos de inscribir certa parte da nova vaga migratoria no proceso globalizado de incremento, por exemplo, das migracións cualificadas, que é anterior á crise, digamos, de 2008. Eu creo que un debate, digamos, que se cadra excede, non sei se o que estabas preguntando, pero a explicación, pero... E tamén, non sei se o tedes cuantificado de alguna forma algo, porque a veces a percepción completamente subjetiva que hai é que hai unha salida de, a lo mejor, o mellor maior, non? De xente de estudios superiores e unha entrada de xente con unha cualificación menor. E que o saldo final sea, pero as diferencias é que a nivel económico son moi relevantes. Entendo o que queres decir. O problema que non temos... O problema é que aquí tamén é bastante interesante como se construen certos mitos sobre a migración que ni siquiera podemos desmontalos porque non temos estadísticas que non lo permitan. Non hai ninguna fonte estadística que teñamos actualmente, e mira que sería fácil facelo, non hai ninguna información estadística que nos dé información desagregada dos e das emigrantes por nivel de estudos, así que non o sei. Presumiblemente, podo entender que efectivamente haxe unha parte desa saída de xente que se xa cualificada. Por qué? Porque houve unha expansión educativa xeral na sociedade galega e en xeral en todo o Estado dos anos 80 que fai que teñamos unha das proporcións máis elevadas de persoas tituladas dentro da OCDE. Entón, presumiblemente, é obvio que vai ser unha migración cualificada. O que sí sabemos por estudios do stock de inmigrantes que temos, non da xente que está a chegar, non das persoas inmigrantes que xa temos, é que sí é un certo mito decir que veñen con baixa cualificación. Porque creo lembrar, así, en algún dos últimos estudios que li, que polo menos 2/3 tiñan estudos secundarios ou superiores. Por lo tanto, esa imaxe sí que ten algo de mito que sí que podemos desmontar. Pero sobre as saídas, o que hai, e acompañando esa falta de, certo modo, de interese, non? Da que falaba Dubert, non? De negar o problema, hai moi pouco interese en xerar. E sería moi fácil información estatística veraz que nos permita pues, dar unha resposta a pregunta e dicirte, pues mira, son un 30%, un 40% ou un 60%. Pero non o sei, non o podo saber. Non sei se que... No, é que, claro, é que son perspectivas distintas, é dicir, a perspectiva que iremos os historiadores a vaga mídese precisamente polo cambio de tendencia, polo volume. Entón, por exemplo, nosotros para épocas históricas sabemos, pues, por imagínate, que na segunda metade do século XVIII un 30% dos mozos varóns, non? Que é o que nos permite, un 30% dos mozos en Galicia están fora, en algún momento ao longo do ano. Entón, é unha parte importante, non? Sobre todo porque é unha emigración que se concentra nunhas cidades moi concretas, cando un ten que casarse, formar familia e ter fillos, e, polo tanto, eso, a medio prazo, vai restar efectivos a poboación. No caso, por exemplo, da vaga que se produce no tránsito do século XIX-XX, a que vai de 1840 a 1930 aproximadamente, é dicir, sabemos que se moven aproximadamente como 1,5 millón, non? Saídas entradas, pero saídas son aproximadamente 1,5 millón de persoas, pero ao final os que non volven son casi entre 550 e 600.000 persoas. Estás perdendo xente nova, homes, mulleres en idade reproductiva e, polo tanto, eso é unha vaga migratoria. Na cuarta onda de 1975 marchan
450. En realidade marchan como unhas 500.000 persoas. Tú dime, é moito ou é pouco? É o 20% da poboación de Galicia en 1950. Claro, se un de cada 5 persoas que vive en Galicia en 1950, ollo, que ten entre 18 e 35 anos está na emigración, é unha vaga. E con respecto á quinta onda, claro, é a máis problemática, e aí concordo con Antía. É problemática no sentido de que se anticipa. A min sorprendeume moito que se anticipara, porque a idea é que hai unha como relación mecánica, non? Hai unha crise e de repente todo o mundo fuxe. A miña sorpresa, cando empezáramos a traballar neste libro, é o feito de que xa desde finais da década dos 90, comenzos da década dos 2000, hai xente que está marchando. E estánche dicindo, non, eu volvín para facer a vida aquí, pero eu xa marcho. E disto, bueno, pero ainda non hai unha crise. É dicir, hai como unha especie de anticipación. E fai pouco, traballando con datos de paro juvenil, por exemplo, hai un momento anterior á crise que hai como unha especie de pequeno repunte, non? Entón, ao mellor ese é o inicio, o comezo, despois hai como un pequeno retroceso de 2, 3, 4 anos e logo de repente chega a crise e despois da crise xa se dispara, non? Tamén é certo que é o que di Antía, é dicir, nosotros lamentablemente non temos información, pero porque non se xera esa información. O sea, se tú entras na páxina do IGE, do Instituto Galego de Migración, cando ti colles a idade dos migrantes, os migrantes son de 0 a 14, de 14 a 25 ou así, e de 25 a 52. O sea, todos os tramos intermedios desaparecen. É moi curioso, dices tú, non, eu quero toda a información. Ni siquiera as estadísticas oficiais che dan toda a información. Por qué? Porque non é un problema demográfico. Se fose un problema demográfico, se fose un problema técnico, se fose un problema de poboación, se fose un problema coñazo, árido, pesado, que nos iba a aburrir, non nos daban esa información. Nos daban a información. Pero como non o é, porque ao final falar de migración é falar de economía de sociedade. E logo, aparte de que non temos esa información en moitos aspectos e temos que reconstruir traballando por vías distintas e tal, tamén o certo é que en cada vaga o tipo de emigrante cambia. Non é o mismo emigrar a finais do 19 que emigrar en 1950, 1935 que emigrar hoxe. Pois xa é o fenómeno, eu coido que se chama así, da transmigración, o sea, xente que vai e ven, entra e sae, ao millor, moitas veces, pero ao final o problema é que non está. Hai moita xente que traballa en Inglaterra e que se move e se desplaza en función dos ciclos laborais que se establecen no punto de chegada. Entón, hai xente que está moito tempo, hai xente que vai, hai xente que ven, hai xente que cambia, van a Inglaterra, de repente de Inglaterra van a traballar a Barcelona, en Barcelona non lle vai ben, entonces marchan a Madrid, todo ese tipo de migración. Pero esa non tes unha... A administración non che favorece, e o que decía Antía, non nos dá esa información que sería moi doada, ou relativamente doada de obter, senón simplemente inventa categorías. O sea, a migración interna, é dicir, os galegos que van a traballar ao País Vasco, que van a Cataluña ou que van a Madrid, emigran. Pero, como é migración interna, xa non é migración. E máis, inventan categorías. Fai pouco, por exemplo, salía na Voz de Galicia, eu sou moi fan da Voz de Galicia. Salía na Voz de Galicia fai 2 días unha nova de 2 rapaces que eran doutores en química orgánica que estaban traballando agora, despois de traballado en Barcelona, en Madrid, en Francia, en Estados Unidos, en Australia. Entón, o que era moi rechamante era como se presentaba a nova, 2 rapaces horrentes, no millor da súa vida, nunha praia en Australia, e poñía emigrar é unha actitud. Xa con eso se te di todo, non? É dicir, non deberá ser unha actitude. Bueno, sí, quen quera marchar, que marche. No, pero presentar socialmente isto así, non? É dicir, é o éxito dos nosos emigrantes. Marchan, pero non van por abaixo. Chegan a... Chegan a Australia, pero van a estar no millor do millor. E cando lle preguntan por que te vas, dice, en Galicia non hai industria farmacéutica. Aquilo é un pagan. En España tampouco. Por tanto, Galicia non ten a culpa, España non ten a culpa, Inglaterra non ten a culpa. E é un problema, é dicir, eu coido que, por exemplo, e remato, o feito de que non se nos dé a información, se o lemos en clave histórica, como un negativo fotográfico, é moi rechamante. Por que non nos la dan? Se é demográfica, é aburrida, é pesada, non vale para nada. A verdadeira pregunta de Luisa, que as non pechamos. É para Antía. Quedou saber se xa hai resultados desa política natalista da Xunta, se a parte de propaganda hai algunha
algunha acción que este resultando, se xa se pode saber o éxito que ten. Bueno, non o tuvo. A verdad que o objetivo me dá moita rabia porque agora non lembro ben o objetivo principal que tiña, logo se desgranaba en unha serie de objetivos específicos, non? Pero o principal era aumentar o índice de fecundidade, é dicir, o número de fillos por muller do valor no que estuvera en 2013, que non lembro cal era 1, pouco, 1,03, poñamos por caso, a 1,57, 1,59, non? Eso era como en 2020, o sea que como estamos en 2020, a final de ano poderei non decir con maior seriedade, pero en calquera caso temos o dato do 2019, que está moi longe, con 57, 59, así que non serviu para nada. Pero bueno, a verdade é que iso, honestamente, xa o sabíamos en 2013, o xa o podíamos anticipar, porque temos cantidade de rexistro histórico e de evidencia histórica de políticas natalistas. As políticas natalistas rara vez, digo rara vez porque a única política natalista que coñezo que foi relativamente eficaz foi a China, pero foi para reducir o número de fillos por muller, non para aumentalo. Vale, en xeral, as políticas natalistas nunca conseguen o seu objetivo. Por qué? Porque o problema de selo polo que as mulleres teñen máis ou menos fillos, ou os teñen antes ou os teñen despois, non é de carácter demográfico. O problema é, obviamente, de carácter social, non de non ter suficientes recursos de conciliación, de non existir unha corresponsabilidade real, nin unha responsabilización pública e colectiva, de non haber medios nin escolas infantís de 0 a 3 anos con un nivel de cobertura decente, de non ter empregos dignos e estables. É obvio, en canto empezas a analizar as causas da baixa fecundidade, todas as variables son de carácter social e de carácter económico. Se incides aí, pois efectivamente o número de fillos ou de fillas por muller se achegará máis o que as mulleres queran ter, que ese é o objetivo social que debe ter unha sociedade, para que as mulleres teñan o número de fillos que queran ter, se 0, 1, 2 ou 20, con independencia das consecuencias demográficas disso. Quedan 2 ou 3 minutos. E outras políticas que se intentaron de traer xente de que marchara fillos de inmigrantes e demais, tivo algún éxito ou funcionou? As políticas de retorno. De retorno. As políticas de retorno son, eu creo que en certo modo, as que máis incentivan no anteproxecto de lei que temos así como encima da mesa, non no anteproxecto de lei de impulso demográfico de Galicia. Aí temos, eu creo, menos evidencia de como funcionan, porque sí que é certo que esta cuestión das políticas diaspóricas, do feito de que os estados se involucren, de certo modo, coas súas diásporas para facelas volver directamente a través de incentivos específicos, eu creo que son relativamente recentes. Non teñen moita trayectoria as políticas de traer a xente de volta. Na miña opinión, e sin ter moita información ao respecto, penso que teñen un pequeno problema que son profundamente elitistas, non? Son unhas políticas, polo menos as da Xunta, de retorno que se centran en aquel joven que tenía unha gran promesa como en su carrera como biólogo molecular e que está ahora en Heidelberg, Alemania, casado con unha muller alemana ou con un alemán, da igual, e xa pensando en ter fillos, ese non vai vir de volta a Galicia. Obviamente. É que é obvio, si le va genial como biólogo molecular en Heidelberg, Alemania, non vai volver. Entón, o problema para min é como unha especie de fenda entre a quen se dirixen e quen está en condicións de poder retornar. Habitualmente nos estudos migratorios sabemos que o perfil das persoas que retornan non son os des que están e as das persoas que están estupendamente no sitio, os de que xa estableceron unha familia ou un proxecto familiar en destino, sino que son outro tipo de perfiles, de xente máis nova, sin proxecto familiar, claro, ese perfil é máis fácil que retorne, pero non é a quen están dirixindo estas políticas, non teñen un enfoque un pouco de atracción de talento, que aparte de ter un certo resabio elitista, penso que non se dirixe a quen é máis proclive a retornar, pero tamén o digo con moita cautela. Simplemente completando isto, desde un punto de vista histórico, por exemplo, para que se vexa a capacidade de atracción que ten de Galicia, por exemplo, de inmigrantes. Galicia controlou dende aproximadamente durante toda a década dos 90 ou de 2007 ata 2018, se nosotros medimos a capacidade de atracción de Galicia, Galicia capta o 2% do total dos inmigrantes de España. O sea, é moi pouquiño, moi pouquiño. E se medimos o número de inmigrantes que hai en Galicia, o total de poboación, non chegan ni siquiera ao 3% do total da poboación. Entón, para min, como cidadán, isto non é como investigador, pero para min como cidadán é moi rechamante que a Xunta, as autoridades autonómicas poñan en pé un proxecto de traer a xente de fora cando realmente están salindo moreos e moreas de mozos e mozas.
Entonces, é moi rechamante e dices tú, bueno, por unha parte, o sea, traemos talento de Heidelberg, pero non nos interesa o talento que estamos perdendo, ou a lectura tamén pode ser, é que o noso talento non vale nada, que o temos que traer de fora. Entón, é moi curioso, non? Insisto, é dicir, os inmigrantes non chean o 3% do total da poboación de Galicia. Cando se di, vamos a crear políticas para traer emigrantes, 2007, 2,5, 2018, 3,1. Durante todo o período non chegan ao 3%. E cando de repente faz análise desagregado e miras quen son esos inmigrantes, unha parte importante son inmigrantes galegos retornados xa xubilados. Que está ben que volvan ao país, pero non poden aportar nada desde o punto de vista productivo e tampouco nada desde o punto de vista demográfico. O resto dos inmigrantes, unha parte deles queda aquí traballando no sector servicios e tal, pero outro escápaseche para o País Vasco, para Cataluña e para Madrid. Que é normal, claro, porque veñen buscando a vida, non? Esta é a vía de entrada, non a vía de destino. Entonces... Bueno, gracias, Isidro. Eu creo que empezamos ben co ciclo Repensar Galicia, porque tiñamos a idea de que Galicia estábamos pensando que era unha sociedade avellentada e creo que nos dan unhas luces para repensar e pensar de outra maneira o que está pasando no país. Entón, agradecervos a vosa presencia e tamén preocupados polo cambio climático a nivel artístico. O Ateneo queremos agasallar cun grabado que nos fai a nosa artista Yolanda Carvajales, que fai unha especie de mezotinta con unha artesanía tremenda, e entón preocupados porque tamén había como unha intención de preservar os nosos bosques e intentar desde todos os medios conseguir que o carballo sexa nomeado árbore oficial de Galicia, como teñen os finlandeses ou como teñen outros países. Entón, intentar facer un movimento para a protección do carballo nesta terra que sea máis que nada un símbolo de protección da natureza. Entón, agradecervos aos tres, a ti tamén, Manolo, e un grabado para cada un de Yolanda Carvajales, que con ese motivo do carballo. Mira que bueno. Aproveitamos para firmar os libros, os que